Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlle conta dos asuntos máis alentables que tratamos e acordamos. O primeiro, non é estritamente un acordo, é un balanzo do feito nestes últimos 5 anos nunha materia que a Xunta cada día lle dá máis importancia relacionada co I máis G máis I. Estou falando de todo o que ten que ver coa biotecnoloxía. Levamos moitos anos apostando polo desenvolvemento deste sector biotecnolóxico con unha serie de plans específicos e de medidas e hoxe, como decía, fixemos balance do logrado nos últimos 5 anos. O balanzo que teñen a súa disposición amosan que Galicia logrou mobilizar 670 millóns de euros en investimentos relacionados coa biotecnoloxía e crear 30 novas empresas. E con estas cifras nos situamos como a segunda comunidade con máis puxanza no sector biotecnolóxico. O balanzo tamén o que amose que a Xunta chegou ao 82% deste investimento que decía, de 670 millóns de euros, e o 18% restante sería investimento privado en colaboración coa Xunta en materia biotecnolóxica. A verdade é que o crecemento é espectacular. Outros datos que así amosan é, por exemplo, a creación de empresas vencelladas á biotecnoloxía duplicouse nestes 5 anos de balanzo ata chegar a 65 empresas. Tamén multiplicouse, neste caso, ainda máis por 3, triplicouse o número de traballadores que agora mesmo desenvolve o seu labor no sector biotecnolóxico, son máis de 5.600. E o gasto en I máis D máis I en biotecnoloxía, que é unha circunstancia bastante intrínseca a este sector, medrou un 89%, 175 millóns de euros investidos en I máis D máis I relacionado coa biotecnoloxía. As empresas biotecnolóxicas galegas lograron captar 45 millóns en investimentos privados para os seus proxectos e a facturación conxunta do sector nestes 5 anos superou os 2.000 millóns de euros, que era 3 máis do que se sinalaba nas previsións de avance da biotecnoloxía en Galicia para os 5 anos que son o obxecto deste balance. 2.000 millóns de euros. Por lo tanto, a biotecnoloxía é un sector con moito presente, sobre todo con moito futuro, que ademais vai ser fundamental para seguir avanzando en áreas tan claves como a sanidade de última xeración, recursos mariños, eido medioambiental, sectores que van ter moitísima puxanza no futuro e por eso estamos, aparte de facer este balanzo, ultimando a nova estrategia en biotecnoloxía que aprobaremos no Consello próximamente con Horizonte 2030. Outro, cambiando de acordo, pero seguimos en educación e seguimos no I máis D máis I, hoxe autorizamos distribuir 1,3 millones para apoiar 6 proxectos de I máis D máis I no que participarán 10 entidades galegas xuntos socios de outros 6 países. Enmárcase nun proxecto europeo que leva varios anos de execución e que implica aportes cada ano, e o aporte do 26 son 1,3 millóns de euros, digo, para que 10 entidades galegas participen con socios de outros 6 países. Para que? Pois para facer proxectos centrados na impresión 3D, a bioeconomía, a inteligencia artificial e as enerxías renovables. Participan a Universidade de Vigo, o Centro Tecnolóxico de Automoción e 8 empresas privadas galegas. Son as 10 entidades, decía, estas, Universidade de Vigo e o CETAG, e aparte 8 empresas galegas, e van colaborar con empresas e entidades de Italia, Reino Unido, Austria, Romanía e Portugal. Cambiando de acordo de Consellería de Cultura, hoxe autorizamos a creación da colección museográfica Margarita Ledo Andión, que vai formar parte, autorizamos a creación desta colección museográfica e a incorporamos a Rede Galega de Museos. É unha colección persoal deste intelectual galega, recollen multitud de obras de arte contemporáneas, de autores galegos, españois e internacional, e, ademais, é moi variada na súa composición. Son pinturas, grabados, fotografías, esculturas, cerámica, documentación, ten unha importante biblioteca especializada en arte contemporánea, cine e fotografía. Vai estar disponible nun centro que suministra, que proporciona o Concello de Castro de Rei, polo tanto estará neste municipio, e aparte de autorizar formalmente a creación desta colección museística, a integramos na Rede Galega de Museos, que supón de ventaxas
a hora de acceder ás axudas públicas, publicidade institucional, traballar en rede con outras entidades e tamén obrigas de cumprir unha serie de requisitos respecto á atención ao público, horarios, accesibilidade, todo o que posibilita poder visitar esta colección. A cambio de acordo, a proposta da Consellería de Presidencia e dentro do Plan de Cooperación Galega para o Desenvolvemento, que este ano conta con 10,5 millóns de euros, 5 millóns máis que no ano 25. Hai diferentes accións dentro deste plan global e hoxe aprobamos unha delas, que é unha liña de axudas para que as ONGs poidan promover programas de educación ou comunicación social nos países que son o obxecto da cooperación para o desenvolvemento. Son 720.000 euros. Poderán reforzarse tamén con accións complementarias no territorio galego e as achegas poderán oscilar entre 90 e 110.000 euros. É unha liña de axudas para este tipo de proxectos que se convoca por primeira vez. Política social, hoxe, dándolle continuidade ao primeiro Plan Galego contra a Trata, que se aprobou no ano 22, hoxe aprobamos o segundo Plan Galego contra a Trata de Seres Humanos con fins de explotación sexual. Ten un orzamento importante, algo máis de 10 millóns de euros, un período de execución de 4 anos, do 26 ao 29, e un incremento do orzamento, respecto a parte de ser un ano máis, incrementase tamén o orzamento ata chegar a un 7%, total serán algo máis de 2 millóns e medio de euros ao ano para o desenvolvemento deste plan. A maioría dos fondos van para mellorar a resposta e a atención ás víctimas, atención psicolóxica, protección médica, protección, atención psicolóxica, atención médica, xurídica, integración social e laboral. Aparte, pois, vai haber campañas de sensibilización, investigación, formación para profesionais, tanto no tratamento, no trato directo que teñan coas víctimas, como nas habilidades para detectar estes casos e saber como actuar dende o principio. En total, xa digo, 10,1 millóns de euros para o segundo Plan Galego contra a Trata de Seres Humanos con fins de explotación sexual, que empezará este ano e rematará no ano 2029. Consellería de Emprego, dentro das súas competencias en materia de migración, cambio de acordo, hoxe aprobamos unha nova edición das achegas que permiten que maiores de 65 anos que viven fora de Galicia poidan retornar, moitas veces por primeira vez desde que marcharon hai moitos anos, para pasar uns días, ao redor de 10 días, en Galicia. Este ano vai haber un 25% máis de prazas, 250, eran 200, orzamento casi 600.000 euros, e outra novedade é que ata agora está aberto solo a galegos que emigraron e estaban no continente americano. Ahora tamén poderán participar galegos que residan en Europa. Alosaranse, como sempre, nas residencias de tempo libre de Pansón e o Carballiño e o financiamento da Xunta vai en función da renda das persoas beneficiarias. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, e dándolle continuidade ao acordo tomado no seu día, no Consello da Xunta, de crear unha unidade especial dentro da Consellería de Medio Ambiente, unha unidade técnica, para a chamada Unidade de Investigación para a Conservación da Natureza, a UICON, que era unha unidade composta por técnicos con forte especialización que lles permite dar unha resposta inmediata ante ameazas concretas e complexas para a nosa natureza ou para a nosa biodiversidade. É dicir, cuestións que teñen unha especial complexidade, unha especial carga de traballo que requiren, por tanto, de máis especialización, máis coordinación con outros departamentos e, polo tanto, van estar dotados dos últimos avances en tecnoloxía para facer labores de vixilancia e inspección, drons de alta definición, sensores de visión nocturnos, vehículos de camuflaxe, sistemas de geolocalización. Bueno, esta unidade, que xa se creou por un acordo do Consello, que facemos hoxe é aprobar o seu primeiro plan de traballo, plan operativo desta unidade para protexer e vixiar o medio ambiente en Galicia. É dicir, o plan que lles vai permitir poderes comenzar a traballar xa sobre o terreo. En que tarefas? Bueno, serán variadas, pero en principio vanse centrar en investigar calquera acción ilegal que ameace flora e fauna e que teña unha certa complexidade, por exemplo, uso de algún tipo de veleno no medio natural ou furtivismo contra especies protegidas, inspección tamén para evitar o maltrato de animais de compañía
e tamén investigación e control de verteduras incontroladas no medio natural que teñan unha especial complexidade, unha especial carga contaminante e tamén traballar de xeito preventivo para evitar a proliferación de especies invasoras ou para traballar na súa erradicación, especialmente aquelas especies invasoras que perxudiquen a gandería e agricultura, é dicir, que se implanten en lugares onde esa zonas de forraxe, zonas de pastos, zonas de cultivos con alto valor engadido, por lo tanto, incidir especialmente nesas zonas. Sigo no sector primario, Consellería do Mar. Hoxe acordamos lanzar unha convocatoria de axudas para mellorar a xestión dos recursos da pesca artesanal e o marisqueo, dirixidos ás cofradías de pescadores de Galicia, principalmente. Van ser algo máis de 5 millóns de euros. Buscamos garantir unha explotación sostible dos recursos mariños e asegurar que a actividade pesqueira se siga mantendo a medio e, sobre todo, a longo prazo. Actividades que se van financiar con estes 5 millóns de euros. Recollida de mostras para avaliar periódicamente a calidade da auga, control e seguimento do estado dos recursos pesqueiros e marisqueiros e accións formativas sobre pesca sostible para os profesionais. Cambio de acordo, a proposta da Consellería da Axencia Galega de Turismo, acordamos asinar un convenio co Concello de Sanxenxo para seguir mellorando a accesibilidade no paseo de Silgar e a súa contorna. Son 400.000 euros financiados prácticamente o 50% pola Xunta de Galicia e polo propio Concello de Sanxenxo. Os principais traballos van estar na zona entre as rúas Ourense e Rosalía de Castro, é dicir, unha zona concreta do paseo. O obxectivo é eliminar barreras arquitectónicas, renovar o pavimento do lateral da praia e sustituir a varanda entre Rosalía de Castro e o Miradoiro. Consellería de Planificación, Infraestructuras e Vivenda, nas competencias de infraestructuras, seguimos desenvolvendo o Plan de Sendas de Galicia, 120 novos kilómetros en todo o territorio, e hoxe tomamos o acordo de executar unha senda peonil e para ciclistas en paralelo á estrada AC 550 o seu paso polo municipio do Porto do Son. É un investimento importante, 2,6 millóns de euros para 2 itinerarios, unha senda con 2 itinerarios. Unha estará na marxen esquerda, 1 kilómetro, que unirá as zonas de Linteiros e Agafa, e outra, máis longa, 3,2 kilómetros, comunicará as beiras rúas de Freixedo coas que se inician no tanatorio de Campo de Prado nesa localidade. En total, 2,6 millóns de euros, 2 itinerarios na mesma senda peonil a ambos os dous marxes da carretera, da estrada. Consellería de Emprego, seguimos apostando fortemente pola formación especializada, desbotando cada vez máis os grandes planes de formación que durante moito tempo eran o que se estilaba nas ofertas de formación das administracións. Vemos que a demanda cada vez máis é por formacións máis específicas, máis inmediatas e máis adaptadas a unha necesidade concreta formativa que pode ter unha empresa nun momento, chamadas microformacións. Por lo tanto, eses cursos que duran entre 16 como mínimo e como máximo 100 horas, para adquisición ou mellora de competencias moi concretas e que solucionan dun xeito rápido e áxil as necesidades formativas que se producen moitas veces con moi pouco tempo previo e que pusemos en marcha xa no ano 2023. Xa empezamos a dar axudas para esta formación a carta e dende o ano 2023 xa se deron máis de 500 cursos, 500 microformacións e chegamos a casi 3.500 traballadores. Bueno, pois, hoxe acordamos seguir reforzando este modelo formativo e convocamos axudas para que as empresas organicen microformacións para os seus traballadores. 2,2 millóns de euros. A previsión é chegar como mínimo a 130 empresas e a algo máis de 1.500 traballadores nesta edición. Consellería de Economía, dentro da política que estamos seguindo de ou ben ampliar ou ben construir polígonos industriais nas zonas donde haxa alta demanda e donde vexamos que a oferta xa é moi limitada, xa é moi pouco chan, pero sigue habendo demanda importante, ou se demoslle luz verde a tramitación para crear o primeiro parque empresarial que vai estar 100% en terreos do Concello de Ferrol. Estou falando da plataforma logística empresarial e portuaria de Mandiá.
Por que nesta zona? Porque en toda a comarca de Ferrolterra, coas novas tendencias industriais, cada vez está vendo máis demanda de chan industrial, porque, ademais, estamos falando dun lugar que vai ter unha situación privilexiada, acceso a autovía Ferrol-Vilalba, a menos dun quilómetro da Nacional 655 e a apenas 7 kilómetros do porto de Ferrol, e, ademais, hai terreo disponible importante. Estamos falando de que o polígono, a previsión é que teña ao redor de 1,6 millóns de metros cadrados para, xa digo, dar resposta á demanda de solo industrial que ahora mesmo existe na comarca de Ferrolterra. Volvo ao sector primario, a proposta da Consellería de Medio Rural e dentro do plan, recordarán, habilitamos hai unhas semanas, de axudas urxentes para paliar a suba dos custes enerxéticos polo conflito do Oriente Medio. Recordarán que había un plan de medidas con 157 millóns de euros para apoiar os sectores máis afectados. Pois dentro dese plan global, aprobamos, había 19,4 millóns para o sector primario e o acordo de hoxe englobase dentro de 19,4 millóns. Acordamos convocar achegas para que os gandeiros e agricultores poidan mercar maquinaria de baixo consumo enerxético. 8,6 millóns de euros para aforrar custes e mellorar a protección ao medio ambiente. Vai dirixido non só a propietarios de explotación, senón tamén, pensando no relevo xeracional, que se sigue plantexando, a mozos que se queiran incorporar ao agro dentro do proxecto que presenten adquirir este tipo de maquinaria. Vai ser maquinaria que optimice a aplicación primeiro uso de combustible, tamén a aplicación de fertilizantes, equipos de agricultura de precisión e tractores, sobre todo, con alta eficiencia enerxética. En total, 8,6 millóns de euros. Paso á Consellería de Sanidade, dous acordos. O primeiro, collendo a estela de que Galicia é a comunidade de España con máis centenarios, é unha das rexións máis lonsevas do mundo. Hai máis de 1.500 galegos que teñen máis de 100 anos, e que supón o casi 12% dos centenarios que hai en España, cando a nosa poboación non chega ni moito menos esa porcentaxe. Por lo tanto, hoxe o que fixemos é dar un paso máis e aprobar crear un rexistro, o Rexistro Galego de Persoas Centenarias, para seguir afondando nas causas que permiten esta longevidade e, sobre todo, para mellorar a atención sanitaria destas máis de 1.500 persoas. Vai ser o primeiro rexistro deste tipo que se cree nunha comunidade autónoma en toda España e, basicamente, vai ser unha base de datos onde os profesionais que diagnostiquen e traten un centenario, tanto na medicina pública como na privada, poidan notificar datos e intercambiar información sobre cada caso. Lóxicamente, os datos con todas as prevencións e proteccións da normativa de protección de datos, pero vai ser unha información amplia de todo tipo social, demográfico, sanitario, incidencia de patoloxías, hábitos, tratamentos, que vai permitir moitas cousas, pero, sobre todo, ir determinando cada vez con máis precisión que factores están asociados a unha maior esperanza de vida e, como decía, planificar a xestión sanitaria e as necesidades neste eido dos máis de 1.500 centenarios e centenarias que existen en Galicia. Decía que había dous acordos en materia de sanidade. O outro ten que ver coas enfermidades raras, que son aquelas que afectan a menos de 5 persoas por cada 10.000 habitantes. En Galicia non chega a 6.000, pero acércase moito, máis de 5.800 pacientes diagnosticados cunha chamada enfermidade rara. A Xunta de Galicia xa ten creadas, por exemplo, 3 unidades de enfermidades raras. Hai unha estrategia específica con 400 millóns de euros, pero hai que seguir dando pasos neste sentido. E un aspecto clave, sen dúbida, é a diagnose temperá. Na actualidade, o tempo medio de diagnóstico de unha enfermidade rara está entre 2 e 2 anos e medio, e o que queremos é reducilo. E por eso se aprobamos un protocolo de actuación unificado e común para todas as unidades sanitarias de Galicia, que o que busca é acurtar ao redor dun 30%, como mínimo, unha terceira parte casi, os tempos de diagnose cando haxa sospeita de padecer unha enfermidade rara. Ímolo facer por varios medios, por destacarlles os 3 máis salientables. O primeiro, vaise crear unha vía rápida para que nos casos máis urxentes os resultados xenéticos
cando se pidan probas, estean listos nun prazo máximo de 30 días. Cales son esos casos máis urxentes? Pois nos embarazos onde dase unha sospeita de que o feto pode ter unha enfermidade rara e certas enfermedades nas que teñan patoloxías nas que a rapidez de diagnose inflúa moito no posterior tratamento e evolución da enfermidade. Pois estou falando, por exemplo, de certos tipos de ELA, atrofia muscular espinal ou a fibrose quística, donde a rapidez de diagnose influye moito despois na evolución e no tratamento. Esa é unha primeira novedade salientable. Outra é que cada área sanitaria vai ter unha unidade de referencia con criterios comuns para saber cando un paciente ten que ser derivado. É dicir, non vai quedar, como sucede a toda agora, a criterio de cada especialista, sino que vai haber uns elementos comuns que determinen cando se ten que producir esa derivación ante a sospeita de padecer unha enfermidade rara para poder facer un estudio máis exhaustivo. E tamén vai haber un procedimento común en toda Galicia para que os médicos pidan probas e estudios xenéticos conforme a unhas pautas e uns patróns comunes. E, por último, cando haxa sospeitas nunha diagnose de que a enfermidade rara ten, ademais, como sucede en moitos casos, implicacións hereditarias, nunha enfermidade que se transmite, a xenética influye na herdanza desas enfermidades, non só se vai atender, por suposto, o paciente, sino tamén aí a familia será chamada a consulta para avaliar o tratamento e as pautas a seguir con respecto para intentar evitar ou previr futuras diagnosis noutros membros da familia. Dous últimos acordos, os dous en materia de vivenda. O primeiro, como vimos facendo en prácticamente todos os consellos, para cumprir ese objetivo das 4.000 vivendas promovidas pola Xunta de Galicia en 4 anos, seguimos dando pasos e hoxe acordamos licitar as obras de construción de 59 novas vivendas de promoción pública en Lugo, na zona de Paradai, un valor de 10,7 millóns de euros en 4 parcelas que no seu día se permutaron co Concello. E con estas xa son 600 vivendas públicas as que a Xunta de Galicia ten en marcha na cidade de Lugo. E, por último, explicará a conselleira con máis detalle, máis polo miúdo, un acordo que ven dun dos compromisos asumidos, recordarán, durante o recente debate de política xeral, durante o recente DEA no Parlamento de Galicia. Falamos un dos compromisos, unha das cousas que queríamos facer era ampliar o limiar máximo de renda para acceder a un inmoble con algún tipo de protección, unha vivenda, subir os límites de renta, os limiares, para que máis xente poidera ter dereito a optar a estas vivendas. E o que fixemos hoxe foi darlle luz verde á estrategia de impulso da vivenda protexida de Galicia, que ten varias medidas. Esta sería unha das máis salientables, a ampliación dos ingresos máximos o mes para acceder a unha vivenda pública que se vai facer extensiva non só a vivenda de promoción directa da Xunta de Galicia, senón tamén a vivenda protexida, a vivenda elaborada ou construída, en réxime de colaboración público-privada por promotores privados, por cooperativas, pero con axudas da Xunta de Galicia. Pois aquí tamén elevaremos o limiar da renda para que máis xente poida ter dereito a acceder a estas vivendas. Hai outras novidades, por exemplo, reducimos a carga impositiva das vivendas protegidas, bonificaremos o 100% do imposto de actos xurídicos e solicitaremos ao Estado que faga unha reducción, como mínimo a reducción do imposto sobre o valor engadido, e, ademais, tamén haberá axudas para que os concellos rehabiliten vivendas municipais para dedicarlas a vivenda protexida e para que os promotores que construan inmobles protegidos tamén teñan axudas que abaraten o coste de construción e, polo tanto, sexan máis accesibles para os destinatarios finais. Pero doi a palabra á conselleira para explicarlo máis polo miúdo. Gracias, presidente. Efectivamente, agora mesmo acabamos de aprobar en Consello da Xunta
ou un mapa de impulso, unha estrategia que recolle diferentes liñas de acción para, por unha banda, incentivar a construcción de máis vivenda protexida e, por outra banda, facilitar o acceso a esa vivenda protexida, incentivar construcción e facilitar o seu acceso non só das vivendas de promoción pública, as que estamos a construir dende a Xunta de Galicia, senón tamén todas esas vivendas que queremos que construan cooperativistas e promotores e que estean suxeitas a precios máximos de venta e de renda. Sabedes que temos entre os nosos obxectivos dous ben claros e medibles. Por unha banda, duplicar o parque público de vivenda. Xa temos as 4.000 vivendas de promoción pública en marcha e, por outra banda, tamén habilitar solo onde poder construir ata 20.000 vivendas en colaboración público-privada a través dos nosos proxectos de interese autonómico, dos nosos PIAs. E sabedes tamén que xa temos aprobados inicialmente os PIAs das grandes cidades, tanto de Lugo, Ourense, Pontevedra, Santiago, Vigo e A Coruña. Pero queremos que máis persoas poidan acceder a estas vivendas, tanto as públicas como as protexidas. Por iso, hoxe alcanzamos 5 grandes acordos. Un primeiro, xa anunciado polo presidente no debate de Estado de Autonomía, no DEA, modificamos ese límite de ingresos máximos para que máis galegos e máis galegas poidan acceder ás nosas vivendas. Así, subimos un punto IPREN ata 4 IPREM e 1,5 para familias numerosas. Pero o modo máis sinxelo é a través de exemplos. Así, para unha parella que ten un fillo, cando o límite anterior era 2.250 euros de ingresos brutos o mes a 14 pagas, agora incrementamos a 3.530. Para familias numerosas, unha parella que ten 3 fillos, antes o máximo era 2.571, agora incrementamos ata os 4.150. Un segundo acordo hoxe adoptado é esa reserva mínima de vivendas en función dos cupos de idade. Sabedes que estamos a construir vivendas de promoción pública que serán adxudicadas en réximen de compra e tamén vivendas de promoción pública que serán adxudicadas en réximen de alugueiro. Pois ben, todas as que adxudiquemos en réximen de compra, un mínimo dun 25% será para inscritos no rexistro de demandantes que teñan menos de 36 anos. E un mínimo de reserva dun 30% será para unidades familiares que oscilen entre os 36 e os 45 anos de idade e que teñan fillos a cargos. Queremos facilitar a compra nesas franxas de idade. E tamén temos unha reserva específica para as que adxudiquemos en réximen de alugueiro, de modo que, como mínimo, un 40% serán para menores de 36 anos. Un terceiro acordo, este xa como novidade, comentaba o presidente, que tamén incrementamos ese límite de ingresos para todas as vivendas protexidas, as que realizan promotores e cooperativistas. Incrementamos un punto as que sexan cualificadas de réxime especial e incrementamos medio punto as que sexan cualificadas de réxime xeral. E de volta, un exemplo para entendelo mellor. Unha parella cun fillo, para unha vivenda que sexa calificada como protexida de réxime especial, antes o límite eran 2.600 euros de ingresos brutos ao mes a 14 pagas e agora incrementamos a preto de 4.000, a 3.971. Por outra banda, e para familias numerosas, antes o límite era 3.000 euros de ingresos brutos ao mes e agora incrementamos a 4.154. Outras dos medidas moi importantes e como novidade tamén adoptadas están íntimamente relacionadas e que temos que ter en conta que hoxe a construción de vivenda protexida é complicada, son escasas as vivendas protexidas que se están a construir por cooperativistas e por promotores. De feito, os cooperativistas que están a facelo agora mesmo en Galicia e grazas ás axudas que estamos a convocar con fondos exclusivamente da Xunta de Galicia. Hoxe non é atractivo construir vivenda de promoción pública, hoxe o prezo da construcción é moi superior ao prezo da súa posible venta. Hoxe, o novo plan estatal segue sin subsidiar os préstamos ao promotor. Hoxe, os precios de materiais da construción son cada vez máis elevados, cada vez é máis escasa a mano de obra e os precios máximos actuais da vivenda fan inviable construir vivenda protexida. Por iso, o que fixemos dende a Xunta de Galicia é, nestes primeiros meses do ano, sentarnos e falar co sector, coa Federación Galega de Promotores, coa Federación Galega de Constructores, cos cooperativistas de Galicia. Xuntos, analizamos custos, analizamos posibles solucións e analizamos axudas
todas elas xa aprobadas previamente a hoxe no Observatorio de Vivenda de Galicia e que hoxe aprobamos en Consello da Xunta. Así, por unha banda, incrementamos os precios máximos destas vivendas protegidas. Alí tedes o cadro que logo se facilitará, pero de volta un exemplo para poder entendelo mellor. Unha vivenda tipo, entendida por vivenda tipo, unha vivenda de 3 dormitorios de 85 metros cuadrados útiles en zona de precio máximo superior, isto é, nas grandes cidades, en Vigo, en Coruña, en Pontevedra, en Ferrol, en Lugo, de réxime especial, antes non podía exceder o seu precio de venta de 195.200 euros. Agora incrementamos ata os 206.500 euros, 450. Por outra banda, se nos centramos no que denominamos zona 1, isto é, as cidades máis poboadas, esas grandes cidades tamén, que se realicen as vivendas en solo público, é dicir, as vivendas que se construan nos PIAs que estamos a desenvolver, antes o precio máximo desa vivenda tipo era 180.000 euros e agora ascendemos a 193.800 euros. Os incrementos, como vedes, destas vivendas, dos precios, son inferiores, son menores cando estamos a falar da zona 1, das grandes cidades, ou desa zona, ou do PMS, dese precio máximo superior. Perdón, zona 1 é onde faremos as vivendas en colaboración público-privada dos nosos PIAs. E por qué? Porque é onde máis demanda hai de vivenda protexida e queremos facilitar a compra de vivenda nestas zonas. Pero, aínda así, os precios de construción non cubren ese precio máximo de venta. Polo tanto, adoptamos un novo acordo tamén en Consello da Xunta e son as axudas a promotores para a construción de vivenda protexida. Son axudas que van en función dos metros cadrados da vivenda cun precio máximo por cada unha desas vivendas. De novo, os importes maiores son nesa zona de zona 1, nesos solo público, nesa zona onde serán construídas a través dos nosos PIAs e no precio máximo superior, nas grandes cidades. Veis que o incremento superior tamén é para as que sexan calificadas como de réxime especial. As axudas poden alcanzar os 42.500 euros por cada vivenda protexida que se construa. Preguntaderedes por que ese incremento nas que sexan calificadas como protexidas de réxime especial, porque é aquí, nos de réxime especial, onde o Estado aplica ese IBE superreducido do 4%. Nós, pola nosa parte, dende a Xunta de Galicia, xa solicitamos esa aplicación do IBE superreducido do 4% a todas as vivendas protexidas que se construan, pero na mentres non se aplique esta reducción polo Estado, pola nosa parte, en Galicia incentivamos a construción deste tipo de vivendas de protección de réxime especial. Por suposto, todo isto acompañado de medidas que xa temos en marcha e que coñecedes, como esas axudas á compra de vivenda protexida, xa convocadas con fondos exclusivamente da Xunta de Galicia, que de volta o plan estatal non recolle, nós xa a temos convocada, e tamén ese aval para a compra de vivenda protexida que é perfectamente compatible coas axudas. Como vedes, e para rematar xa, en Galicia temos a sorte de contar cun sector que está totalmente implicado, que vai da man da Xunta de Galicia. Temos que procurar o equilibrio entre os precios máximos de venda e as axudas que fagan atractivo e que fagan viable esa construción de vivenda. En Galicia estamos a adoptar medidas valentes para facilitar a construción de fogares e para facilitar o acceso a fogares. Moitas gracias. Bo día, presidente. Dúas cuestións. A primeira dela, esta semana debátese esa moción de censura en Lugo. Quería preguntarlle, por unha banda, se está totalmente seguro de que a concelleira que vai a facilitar non dé a marcha atrás e, en segundo lugar, dende a oposición cualifican a de desprezable e din que lles vai a pasar factura dentro dun ano nas municipais. Por outra banda, quería saber se considera vostede que lle pode pasar factura a Alberto Núñez Feijóo, presidente do PP, que
en certas comunidades se estea cedendo a esa máxima de Vox de preferencia nacional. Gracias. Sí, perdón un momentiño. A primeira pregunta, dende logo que a oposición aquí en Galicia e a día de hoxe os grupos de goberno en Lugo están facendo todo o posible para amedrentar non só a esa concelleira, senón o resto dos concelleiros que asinaron a moción de censura. A mí non me cabe ninguna dúbida. Outra cousa é que o consigan. E o clima de crispación que están montando, eu só digo unha cousa, imagínense que isto estuvera facendo o Partido Popular ou organizacións afíns ao Partido Popular, o que estarían dicindo, o que estarían soltando por esa boca. Por lo tanto, eu aquí pido respecto á democracia, a moción de censura utilizada, non só polo presidente do goberno para chegar ao poder, vou dicir que a moción de censura na que habería moitas similitudes en canto á condición dos concelleiros foi utilizada, volvo a recordarlo moitas veces, en Noia hai pouco polos mesmos partidos que agora se rasgan as vestiduras en Lugo. Por tanto, un pouco menos de hipocresía e de sobreactuar e de utilizar calificativos. E pido ollo coa crispación que están provocando e ollo coas actitudes que están tendo respecto á opinión dos cidadáns tan sinxelo como, efectivamente, cando cheguen as eleccións municipais, terán dereito a opinar, igual que opinaron hai 3 anos e lle deron unha maioría moi amplia, menos algúns concelleiros, para a maioría absoluta, a Elena Candia. Por lo tanto, un pouco de respeto ás reglas democráticas, un pouco de respeto á cidadanía e á convivencia democrática. E, por suposto, os cidadáns opinaron hai 3 anos e opinarán chegado o momento cando sexan as eleccións municipais. Falarán coa súa voz, que non se preocupe ninguén, non ten que suplantar nin decirlle o que teñen que opinar. Opinarán libremente. Respecto á segunda pregunta, mire, sinceramente, volvo a decir tamén, a oposición lle gusta moito falar de pasar facturas cando cheguen ás eleccións como se estiveran falando en nome das persoas que van a votar libremente. Por lo tanto, elas terán a súa opinión. Respecto á prioridade nacional, sinceramente, a miña percepción, a miña sensación é que unha maioría moi amplia dos españoles e dos galegos están de acordo en que levar tempo aquí, levar tempo cotizando, levar tempo contribuindo, levar tempo convivindo é algo que está moi ben que se valore frente aos que podan acabar de chegar agora mesmo e, ademais, unha situación ilegal que ahora se vai regularizar. Iso non quere decir que non haxa que atender a todo o mundo e haxa que favorecer a integración ao máximo, pero que levar tempo aquí, levar tempo contribuindo e formando parte da comunidade da sociedade, sexa algo a ter en conta, creo, na miña opinión, que é de sentido común, sinceramente. Boa tarde, presidente. 2 cuestións. A primeira referente ao, un dos informes do Consello de Contas que remitiu ao Parlamento hai 2 semanas, en o que falaba de que, a contratación da Xunta alrededor dun 40% facíase sin publicidade e sin concurso. E facía unha serie de recomendacións. Afirmaba e recoñecía que isto era algo que viña ano tras ano, que algunhas recomendacións sí que se iban adoptando por parte da Administración, pero que outras seguían sin adoptarse. Entón, a cuestión é se pode a Xunta comprometer de que vai adoptar todas as recomendacións e reducir ese nivel de contratación. E a segunda cuestión é referente á folga do ensino da semana pasada, que os sindicatos convocantes denuncian que desde a Consellería de Educación, pois, non está, por decirlo así, disposta a negociar con eles, non se senta con eles a negociar. Si pode variar esta atitude, a Consellería está disposta a negociar. Grazas. Sí. Mira, a primeira pregunta. Cando o Consello de Contas emite un informe, antes de emitir o informe definitivo, é trasladado a Xunta para facer alegacións. Nos nas alegacións hai cousas nas que estamos de acordo e cousas nas que non, e así o facemos ver. E, efectivamente, o Consello de Contas constata que naquelas cousas, que son a maioría que aceptamos, se ten producido unha melloría importante. Bueno, se colaboramos, nos remontamos, así que remontarse moito o que acontecía na Xunta bipartita, o digo porque critican todo isto con moita vehemencia, respecto a ese tipo de contratos, que casi todos son contratos menores, se ten mellorado moitísimo, moitísimo. E, polo tanto, haberá que seguir mellorando, pero vou dicir, eso non quere decir que esteamos de acordo no 100%
das consideracións que falla o Consello de Contas. Na súa inmensa maioría sí, e vamos adoptando as disposicións para asustarnos a esas recomendacións e así o seguiremos facendo. Respecto á segunda pregunta, mire, un sindicato que ten dito públicamente e reiteradamente que a súa estrategia é a crispación, elevar a tensión, propiciar o conflito, todo iso se traduce en que non hai ningún interés en pechar acordos. E, polo tanto, o que está pasando, especialmente no eido de educación, non só, pero especialmente no eido de educación, é que estánse logrando melloras moi importantes para os docentes, para todas as persoas que traballan en educación, por lo tanto tamén para os alumnos e alumnas, para as familias, e eles están quedando fora voluntariamente e despois de quedarse fora denuncian que están fora e que non chegan a acordos con eles. É tan fácil como comportarse como se comportan o resto dos sindicatos. Defenden as súas posicións, pero tamén saben que no acordo, en poder chegar a acordos, está a posibilidade de mellorar as condicións. Cando non queres facer eso, cando crees que todo é conflito, pois despois o que te queda é facer ese tipo de denuncias que vostede relataba. Boas, eu quería preguntarlle polos avances na investigación xudicial sobre o lume de Oimbra, o segundo máis devastador da historia de Galicia. O que se vai sabendo é que na orixe están uns desbroces que nunca se deberon facer e que foron contratados pola Xunta e polo Concello. O problema foi a comunicación interna entre a Xunta, dentro da Xunta e tamén co Concello de Oimbra, que o seu partido leva gobernando durante décadas. Eu quería saber se vostede, a marxe do que pase coa investigación xudicial, vai tomar algún tipo de medida para depurar responsabilidades dentro da Xunta por eses fallos, graves fallos de comunicación que tiveron esas consecuencias. E, por outra parte, quería saber se tomará algunha medida para que non se repita nesta nova tempada de lumes eses fallos de comunicación e de transmisión das ordes de parar os desbroces. E tamén querería saber a súa opinión sobre o papel da alcaldesa de Oimbra, que sen formación antiincendios decidiu enviar, a que punto tiña que enviar os 3 mozos brigadistas que resultaron gravemente feridos. Grazas. Sí, mire, efectivamente, como vostede di, ese é un tema que está judicializado, polo tanto, e nestes momentos, non un ano despois, pero casi en plena instrucción judicial, eu non vou a decir nada máis que me remitirei ás conclusións e que ninguén, nin ningún medio de comunicación, nin ningún goberno, vai poñer unha sentencia, tomar unha decisión que lle corresponde aos xulgados, aos xuíces. E iso eu o respetarei sempre. Mentras, me pregunta si estamos tomando medidas para evitar, na medida do posible, os lumes do ano pasado. Pois, por suposto, levo uns cantos consellos dando conta dos acordos que estamos tomando en reforzo de medios, en reforzo de coordinación, en limpeza preventiva. Por iso lamento que varios concellos se quedaran fora do convenio de franxas de limpeza das faixas secundarias, que, como todo mundo sabe, corresponde primeiro aos propietarios e despois aos concellos, e a Xunta está colaborando. Lamento, non entendo que haya concellos que se queiran quedar fora, e así seguiremos. En todo caso, por darlle unha resposta concreta, e creo que hasta a mesma Nova, no medio de comunicación, o recoñece, había unha instrucción da Xunta prohibindo facer rozas neste caso concreto, pero vamos esperar o que resulte da instrucción judicial para facer calquera valoración e, por suposto, respecto a calquera persoa especialmente. Sí, respecto, ao final da miña resposta era respecto, contestando a súa pregunta sobre ese aspecto. Boa tarde, presidente. Eu quería preguntarlle se considera vostede que Moncho Reboiras, que é unha figura que o seu partido, o PPDG, definiu como un delincuente, unha persoa vinculada cunha fronte UPG-ETA, é merecedora dunha estatua en pleno centro da capital de Galicia. Gracias. Mire, eu o que non podo admitir é que se decida ensalzar a unhas persoas e non se admita en absoluto que se poida ensalzar a outras. Eu estou de acordo en recordar a calquera persoa que se identifique cos valores de preservar a democracia e que non teñan ningún tipo de dúbida a ese respecto. E, polo tanto, cando xa se fan exaltacións que teñan máis que ver cun planteamento ideolóxico moi concreto e que non tolerarían que se fixera ninguna outra, pois, sinceramente, non estou de acordo.
Boa tarde. Volvendo ao asunto da moción de censura en Lugo, queríalle preguntar se pode garantir que non se vai integrar María Reigosa nas listas do PP para o ano que ven. Gracias. É que esa non é unha decisión que me corresponde a mí, polo tanto, non podo garantir nin que sí, nin que non. Sí, sobre esta cuestión, o PSOE denunciaba fai uns días que se está utilizando recursos da Xunta, en concreto falaban da Axencia de Turismo de Galicia para facer determinados eventos en prol de Elena Candia en Lugo. Queríalle preguntar a súa opinión ao respecto e logo unha cuestión que acaba de sair tamén un informe que apunta que probablemente haxa unha subida dos produtos agrarios de case un 10% pola guerra de Irán, é dicir, tanto acabe antes como que dure en acabar o conflito. Quería preguntar se a Xunta é consciente e se hai algunha medida activada ou en previsión de activar en axuda do sector primario. Gracias. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, pois a opinión a mesma. Hasta hai uns días dixeron que todo se baseaba nunha suposta praza e que era cando se veu que a afectada anunciada que non se iba a presentar, como efectivamente así foi, pois se esqueceron de todo aquilo e agora están con isto que vostede comentaba antes. Por lo tanto, mire, é todo o mesmo. Cando non se acepta un xogo democrático, a cuestión é crispar, tersiversar, sin que importa absolutamente nada nin o que se dinan as consecuencias. Por lo tanto, supoño que ata o día da moción de censura estarán con estas cousas, pero creo que cada vez quedan máis retratados. Lamento o clima de crispación enorme que están provocando e volvo a chamar a atención sobre ese exercicio de pensar que estarían dicindo se fora ao revés, que afortunadamente non creo nunca que o meu partido estuvera nesa situación nin con esas actitudes. Respecto á segunda pregunta, claro que estamos preocupados. Mire, un dos acordos, casi 9 millóns de euros, eu decía que se encardina dentro dese paquete para axudar a reducir os consumos enerxéticos os profesionais do agro. Por lo tanto, seguiremos nese camiño. O agallá que esas previsións ao final non se materialicen, pero que hai outras tamén. A baixada do precio da leite en orixe tamén estamos moi preocupados por eso facendo todas as inspeccións necesarias para garantir que se está cumprindo a lei da cadea alimentaria. Claro que estamos preocupados e eu, sinceramente, decía vostede, asa non hagas a guerra. Espero que a guerra remate canto antes e, por lo tanto, as consecuencias prexudiciais o fagan tamén, pero, en todo caso, estaremos atentos e intentaremos axudar na medida do posible, como só estamos facendo coas medidas do Goberno, aportamos o 50%, quero recordalo, as veces que faga falta, e tamén coas que está aplicando directamente a Xunta de Galicia con cargo aos seus orzamentos. Moi ben, moitas gracias.